No teu navegador, busca Vega LV2. Fai clic na primeira opción que che aparece. Non te preocupes se non tes conta porque podes buscar obras literarias de igual xeito. Fai clic na lupa. Podes filtrar obras por lingua. Eu vou escoller o galego. Ademais, tamén podes filtrar por idade. Aparecerán as obras que cumpran eses requisitos. Se fas clic en vista previa poderás ver, aínda sen ter conta de persoa usuaria, un pouco da obra escollida. Para poder coller en empréstito a obra completa deberás ter conta e identificarte. Cando teñas a túa conta, identificarte é moi sinxelo. Fai clic no botón con ese texto da parte superior dereita tal e como ves no vídeo. Escribe o identificador e o contrasinal e fai clic en entrar. Agora xa podes facer clic no botón de prestar da obra que queiras. Unha vez prestada, para poder acceder fai clic en ler. Na icona das tres raias tes varias opcións. Na roda dentada podes acceder ás opcións de lectura para cambiar o tipo e tamaño de letra ou incluso o fondo. Cando remates de ler a obra podes facer clic en devolver. Confirma na fiestra emerxente. Tamén podes deixar unha opinión sobre o que che pareceu a obra.